Boiro Novo celebrará este sábado, día 18, na fonte de Ponte Goiáns, o Día da Galiza Mártir. Cándido Castillo, coñecido no municipio como Pichón, será o mártir homenaxeado no acto. O lugar foi escollido porque nesta fonte o réxime franquista asasinou a Cándido Castillo por estar vinculado cos sindicatos. Por eso entendíamos que o sitio onde queríamos desenvolver este acto de conmemoración fora porque nos parece moi grave que nun espacio onde aconteceu esta barbarie, tantos anos despois e sin aplicar a lei da memoria histórica, aínda siga acontecendo e existindo nunha fonte neste mesmo espacio con simboloxía fascista. Con este acto, Boiro Novo tamén solicita ao goberno local que se retiren todas as simboloxías franquistas que están presentes no concello de Boiro. Piden que se cumpra a lei de memoria histórica posta en marcha fai 11 anos. O que se solicita é que se cumpra a lei de memoria histórica que ten xa 11 anos, no que se reflexa que toda a simboloxía de exaltación da dictadura franquista, do levantamento militar ou da represión, pois debe ser retirada. Fai 11 anos da aprobación desa lei e todavía en Boiro non empezou a ser aplicada. No acto tamén estará presente a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza. O seu obxectivo non esquecer e ter presente a todos aqueles que sufriron a ditadura franquista.